En Lantoira vive Moncho. Moncho é un cesteiro que traballa niso de dar forma ás bringas de mimbre que texe para fer cestos, cestas e hasta muebles de casa. Moncho naceu en Galicia e allí, en Foz, ten unha plantación de mimbre. É un artesano que vive en Lantoira, en el concello de Castripol, e que empezou a traballar con as bringas de mimbre cando tuvo a ocasión de ser alumno dun curso en el que a Xunta Gallega quería recuperar oficios bellos, oficios tradicionales. Hoy, además de texer con maestría, tamén dá moitos cursos para os que queren, como el, traballar os antigos oficios. Moncho vive en Lantoira. Sí, vivo en Lantoira. E é cesteiro desde contos anos fai? Pois desde fai 30 anos. E por qué? Porque me gustou. Foi unha cousa que lle empecé a coller afición e nada, empecé a traballar nesto e empecé a dar cursos, empecé a ter traballo e nada, cada vez máis. Onde aprendiche o oficio? El oficio aprendino nun curso en Galicia, nun curso de cestería que era para que estas tradicións arraigadas xa nos nosos antepasados non se perderan, e por mediación da Xunta pois fun a un curso e empecé a dárseme ben, e nada, empecé a traballar nesto e hasta hoy. Non tías a naide na familia? No, que va. Son eu, o primeiro, na miña generación. É complicado porque hai que traballar horas e bueno, hai que terlle afición. Hai que terlle afición, sí. Bueno, dinos como é o oficio dun cesteiro, que ten que fer? Un cesteiro ten que recoller a materia prima, como facían antiguamente os nosos antepasados, ir aos praos, cortar a materia prima, recollela, preparala e despois realizar as cestas que queira el. A materia prima é mimbre, neste caso? A materia prima é mimbre. Eu neste caso traballo con mimbre porque foi o que traballaron sempre os nosos antepasados. Entonces o mimbre encontrase nos praos, por aí nas ribeiras dos ríos, hai que cortalo, hai que elaboralo e despois, desde que o tes elaborado, faz as cestas ou faz o que queres facer. Podes facer sillas, podes facer cestas de Navidad, podes facer baúles, podes facer rinconeras, un sinfín, miles e miles e miles de cosas, o que che dita a imaginación. Teis tamén unha plantación de mimbre, teño entendido. Sí, teño unha plantación de mimbre en Galicia onde saco a materia prima, elaboro a eu, preparo a eu e claro, despois fago os traballos desde esa plantación. Bueno, cando empezan os traballos de plantar el mimbre? Xa para empezar por aí. O mimbre plantase aí sobre diciembre, enero. Vai en esqueje, métese aí nun prao e despois empeza a dar tallos. Tes que abonalo, tes que, por exemplo, as plagas combatirllas, tes que despois cuidalo e en 2 ou 3 anos non che dá planta, pero a partir dos 3 anos si tes plantación, buena plantación. É unha planta moi delicada? Bueno, tes que estar pendiente dela, porque hai uns bichos que se chama o barrenillo que lles entran no que son os tallos, é un gusano, unha especie de gusano, e falles agujeros, entonces a planta reacciona facendo nudos, entonces non valerían para traballar. A plantación, que é como un peral, como un manzano, todo quero os seus cuidados. Canta extensión de terreno teis plantada? Bueno, eu terei sobre 700 e pico metros cuadrados, máis ou menos. E quanto tempo che lleva a atender esa plantación? Hombre, desde que a tes plantada, non moito, pero tes que tela plantada e a planta ten que ter tallo, ten que ter cepa. E despois non moito, tes que botarlle abonos e tes que estar pendiente dela, como nos manzanos, para a sidra ou calquer fruta. Entonces o mimbre, a poder ser, para traballalo ben, ten que ser un mimbre cultivado, non pode ser un mimbre silvestre. E un mimbre cultivado que características ten? Porque se traballa mellor? Porque leva uns minerales, hai que abonalo, ten uns minerales, entonces é unha planta moito máis flexible. Se sale silvestre ten moita máis médula e menos madera, entonces parte moito máis fácil. Estamos rodeados de mimbre de 2 colores. Sí. Cual é o original? El que sale da planta como é? O que sale da planta sería un mimbre negro. Teño aquí por exemplo, unha cesta elaborada en mimbre negro. Está feita a partir do que colles a planta. Chámase mimbre negro porque colles un mimbre, cortalo da planta, é flexible e faz este tipo de material. O sea, este tipo de acabado, que é un acabado moito máis bruto, non é unha cestería fina como a outra.
Isto, por exemplo, sería un mimbre xa pelado. Meteríase nunha caldeira, coceríase unhas 8 horas e despois deixaríase broncearse ao sol para que culle este color tostado. Despois teríamos o que é o mimbre blanco. Este mimbre blanco tamén cortaríamos a planta aí en diciembre, en enero, e despois meteríase en esqueje nunhos praos húmedos para que eche flor aí no mes de abril ou así, e despois cun pelador pelaríase e quedaría para toda a vida de color blanco. Este é o proceso de elaboración do que sería o mimbre, para facer en mimbre blanco, en mimbre bufo ou en mimbre negro. E que tipo de traballos fais con un e outro mimbre? Non sei se é mellor blanco para freír non sei que cousas. Non, é que eso depende do acabado. Do acabado, por exemplo, a un cliente gustalle máis que leve mimbre blanco ou outro lle gustalle máis para facer unha cesta de patacas, que é unha cousa máis bruta, ou para ir a un prado que se chamaban os paxes, faríamos con mimbre negro porque serían unhas varas moito máis fuertes, e nos cursos que se fan, por exemplo, de cestería, usaríase os tres tipos de mimbre. Falabas de calderas para cocer el mimbre, sí, sí. Onde las teis? Aquí en San... No, ali en Galicia. Eu son da zona de Foz, entonces eu teño ali unha plantación e teño, o sea, todo o que é preparado para poder elaborar o mimbre. E a hora de traballar, faislo por encargo ou fais lo que che pinta que podes vender, ou como se fai? Eu fago por encargo, eu fago, depende, o que vexa que máis ou menos se pode vender. Tamén dedico moito a dar cursos, entonces xa sei que tipo de mimbre teño que utilizar para facer cursos, porque claro, un tipo de cesta que vayamos a facer nun curso é un tipo de mimbre que temos que utilizar. Unha cestiña pequena teríamos que facelo con mimbre de 0,80, un baúlo así xa con mimbre dun 80 ou 2 metros. Entonces, claro, xa tes que seleccionar a variedade do que vas a facer na lida da plantación para despois cocelo e preparalo. E a hora de tejer, non sei se se chama tejer el mimbre. Sí, tejer, sí. Hai diferentes procedimentos tamén. Sí, o sea, o traballar o mimbre non é cuestión de poñer unha vara encima de outra, é cuestión de usar unhas técnicas. E depois, a partir desas técnicas, elaboras unha cesta. Unha vai feita dunha maneira, outra vai feita doutra. Por exemplo, unha cesta, a ver se vos podo enseñar. Esta cesta xa leva un reborde, un beirón onde asenta a tapa, entón xa leva unhas técnicas de tejido que non leva, por exemplo, isto, que é un macetero. Serían dúas formas totalmente diferentes de tejer. Quen quer aprender a tejer hoy el mimbre? Eu, por exemplo, en asociacións, tuve en poblados gitanos, tuve en todos os sitios. Entonces, incluso tuve recuperando isto polo Plan Nacional Gitano en Oviedo, xente para que queira aprender, para que non se perden estas tradicións. O pueblo gitano traballaba sempre moito nesto e eu fun enseñarlles. Tuvo mellor acollida que outro tipo de público? Tuvo igual, porque isto normalmente cando a xente o ve gusta moito e os cursos teñen moita aceptación. Quantas horas dedicas al día a traballar? Hai bastantes, porque o produto do mimbre é cuestión de dedicarlle horas e despois moito cariño e moito esfuerzo, porque non é cuestión de dicir vou tejer. Para facelo ben necesitas facelo moitas veces, necesitas dedicarlle cariño, dedicarlle moita dedicación. Falabas antes da cesta de merenda, quanto tempo pode llevarte tejerla? Iso ainda leva, esa, por exemplo, se leva bastante tempo, leva 6 horas ou por aí. Despois hai nas cuadradas, hai nas rectangulares, hai nas ovaladas, que xa levarían menos tempo. Pero esa mismo, por exemplo, é unha cesta bastante grande para meter aí, por exemplo, a merienda, ou se queres ir a unha fiesta destas de prao, meter aí os platos, as tortillas e todo. Os cestos dirás patacas de toda a vida, que son unhas ramas anchas, tejidas, digamos, unhas tiras. Sí, pero non, eso serían cestas de costela, serían feitas con, por exemplo, con avellano ou con castaño, habría que facer as costelas, pero serían outro tipo de técnicas, non terían nada que ver con o mimbre é singular. Teis abondo mercado para vender, además de os cursos? Hasta ahora sí, porque a calidad sempre se vende. Igual o empuje dos chinos fainos moito daño, que son os artesanos. A nosa artesanía está morrendo por eso, pero sin embargo a artesanía que ten calidad sempre ten collida. Oye, e nunha cesta tejida en mimbre, en que temos que fijarnos para saber se é a boa cesta ou é a imitación de unha cesta feita por un cesteiro da zona? O material xa é básico, porque, por exemplo, este mimbre sería un mimbre xa de primeira calidad. Sin embargo, por exemplo, o que ven de China, tocas a cesta e xa se move, que aquilo anda por... entonces a calidad é moi inferior. Quizá o precio sea inferior, todo de acordo, pero claro, unha persona que diga, bueno, pois eu vou pescar, pois claro, quero unha cesta ben feita e quero unha cesta que lle dure 12 temporadas, que vai a comprar por exemplo, un dos chinos e a mitad de temporada xa se está desfacendo a cesta. Entonces o que conoce a calidad xa quere calidad. Qual é o encargo máis raro que che fixeron nestes 30 anos? Ui, que sei eu. Eu que sei, igual unha cesta ovalada con unha tapa así toda retorcida.
para algún que lle gustaba, pois esa maneira, dibujou mal e fixiña. E muebles tamén fais, porque hubo a temporada que estaban moi de moda os muebles en mimbre. Sí, fanse muebles, fanse estanterías, fanse sillas, fanse de todo. Tamén ten cabida no mercado. Pois, non sei se podes demostrarnos un pouco nada máis, como se teje, pois que sei eu, con un par de ramillas de mimbre, pode ser? Sí. Temos que empezar con que teis que ter el mimbre húmedo para traballarlo. Temos que ter un mimbre húmedo para traballar. Despois facemos unha cruz, subera unha cruz, por exemplo, para facer o que sería os ramales, que se chamarían as guías. Entonces empezaríamos a tejer e abrilo, e despois usaríamos unhas técnicas de tejer. Podíamos tejer con 2 varas ou con 3 varas. Mira, por exemplo, aquí tejería con 2 varas, un por arriba e outro por abajo, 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 e iríamos tejendo o que sería o fondo. A tapa sería diferente, totalmente diferente. E entonces, por exemplo, se quixéramos facer un tipo de cesta redonda como aquela, teríamos que facer un fondo deste. Pero se tuviéramos que facer un cesto cuadrado, un baúl, xa a técnica de tejido sería diferente, sería outra forma de tejer. Costurar é un diseño novo. Este foi o concurso de pieza única. É un costurero feito en forma de corazón, unha creación miña. Estuveran Oviedo na feria de Alidade da Alameda. Era un concurso de pieza única, pasará ao final.